Galicia está recibindo cada vez máis un porcentaxe máis alto de poboación estranxeira. Ata o momento, ainda temos un número de estudiantes relativamente pequeno en comparación con outras comunidades autónomas. Faramos aproximadamente o 6% dos alumnos de Galicia non son estranxeiros, en torno a 20.000, a 21.000 alumnos, non? Pero tamén é certo que, pese a que temos moi poucos alumnos neste momento estranxeiros, estamos medrando, somos a comunidade autónoma onde máis medra nos últimos 2 anos, onde máis medra o número de alumnos estranxeiros. Co cual temos que darlle acollida e darlle unha resposta educativa para favorecer a integración e para favorecer a cohesión social destes alumnos. E por este motivo vamos a lanzar un plan de acollida de alumnos estranxeiros, que vai focalizar este plan en aquelas medidas, vencellalas á lectura, vencellalas ao coñecemento do idioma, vencellalas ao benestar emocional, daqueles aspectos que favorezan a integración destes alumnos estranxeiros no noso sistema educativo, que pensamos é a mellor fórmula de posibilitar esta a integración no conxunto da sociedade, non?